Hola, boa tarde. Moitísimas gracias por estardes aquí. A verdad que dá gusto ver esta librería chea outra vez. Estivemos aquí hai unhas semanas presentando outro libro da nosa editorial e tamén tivemos cheo, así que en Cardapón están moi contentos con a editorial, creo, neste momento. Hoxe presentamos un libro que é este, Arena do Vestido de Flores. Eu son o orgulloso editor, son o director de área editorial e son o editor de Manuel Fontemoura. Son o que propicia que Manuel Fontemoura publique o seu primeiro libro en galego, a súa primeira novela. Bueno, primeiro libro non, a primeira novela en galego, xa tiña outros libros antes. E estou moi contento porque hoxe creo que se produce un reencontro a varias bandas. Por un lado, reencontrase un profesor, con Antonio García Teixeiro, o que me une unha amizade de hai moitos anos, coñecémonos de cando eu traballaba en a nosa terra, vivía en Vigo, e ele era, aparte de veciño, era amigo noso. Entón, dá moito gusto que este aquí con nós e que participe deste acto. Un prazer. E coido que tamén se reencontra Manuel con moitos compañeiros que estaban cando el era veciño de Vigo. Por lo tanto, sei que vai ser unha xornada de moita alegría, de moita, quizáis, nostalgia. E, sobre todo, vai ser unha xornada de, iso que se diga agora, non é unha palabra que me guste, pero explícase moi ben, que é de empoderamento, ¿no? Decir, de falar daqueles que normalmente non aparecen nos libros, de falar daqueles que se teñen que conformar cun cantiño moi marxinal na sociedade. Este libro reivindica a xente que de tan diferente é completamente normal, ou viceversa. Este libro fala de dunhas persoas que, pros que non as coñecen, son moi misteriosas, pero como ocorre sempre, cando se coñece fanse entrañables e fanse imprescindibles. Eu agradezo moito a Asteavi que este aquí con nós apoiando este acto e promovendo. Sempre nos gusta con este libro ter esa cercanía con asociacións de persoas relacionadas co TEA e co autismo de algún xeito, porque é a maneira de, penso que de retroalimentarnos todos. É dicir, nos ao final intentamos facer un esforzo, dando por Manuel e nos como editorial, para que estas historias estean aquí e ademais que estean en idioma galego, ¿no? Porque incluso hai novelas que teñen personaxes con Asperger ou con outros elementos do espectro autista, pero en galego penso que a primeira novela que ten como protagonista unha nena case adolescente con Asperger. E penso que ese esforzo que nos facemos por chegar á sociedade necesita da vosa colaboración, necesita que vos nos pagades intermediarios tamén e que nos retroalimentedes, que tamén seguramente Manuel, que sei que está rallando hoy a segunda parte da Nena do Vestido de Flores, pois tamén aprenda das vosas experiencias, porque se non lestes este libro ides a topar non só as vivencias da nena do vestido de flores, da protagonista, senón que tamén se van entremesturando con outras historias, con outras persoas que, como teñen outras idades e teñen outros contextos, teñen que afrontarse a outras situacións distintas. Nada máis, deixo-vos con Chisco, que vai ser quen fala agora. Non sabía que foras aquí libreiro, Chisco. Bueno, libreiro é un pouco así grandilocuente, pero bueno. Estivo aquí conosco. De feito, eu falei contigo e non che dixen que... Non contaba, cando vi me veía unha sorpresa enorme. Unha alegría de verlo, cando veo a como está. Pois non sei, foi María que me falou dele, non sei se María era consciente de que Chisco traballara aquí, sí. Pero bueno, para non ser unha desas coincidencias, que se suma as outras coincidencias que nos fai moi, moi felices. Nada máis, deixo vos con ele e moitísimas gracias por vir. Bueno, pois como xa vos dixeron, eu son Chisco, son membro de Asteavi, prácticamente da súa fundación. Este reencontro pola miña banda efectivamente con Cardapón, porque foi a través do programa de inserción laboral de Asteavi que entrei aquí facendo as prácticas de empresa. A verdade é que pois dai bastante ilusión vir aquí outra vez un pouco, pois inda que o tempo foi breve, a verdade é que encantado. Aí perdín moito o medo que tiña a entrar no mercado laboral. A verdade é que foi unha experiencia que me tranquilizou moito. A verdade tamén, gracias por suposto a Gonzalo Maribel, que foi unha experiencia moi agradable. Estive moi cómodo, como poucas veces. Xa entrando que o libro, a verdade cando me falaron del, pois tive bastante curiosidade. A verdade é que había moito tempo que non tiña ganas de ler un libro, que perdade un pouco o costume. Deume moi bo rollo, a verdade, a positividade que dá o libro,
sobre algo que ao principio, pois que cando algúns países poden decir o seu fillo ten Asperger, aquí dase unha visión moi positiva. Penso que nun sentido, digamos, social, a arte pode facer unha gran labor. Sexa literatura, sexa cine, eu penso que exemplos e sobra hai. Entón, pois, a verdade, vin así como foi o libro cando me falaron del, como tal o link, a verdade, estou contento porque acertei. No que pensaba que ia ser o libro, acertei, e ainda quedei máis encantado que pensei que ia ser. Cando li, a verdade, que me senti bastante identificado coa personaxe que é Dania, a protagonista do libro, sorprendeu moitísimo, e mesmo facíame un pouco de simpatía, vamos, escapouse unha vez algún sorriso, non unha bagua, a verdade que non tanto como emocionar, pero sí que me sorprendeu como é a identificación. Recorreu moito a miña cabeza, as miñas lembranzas, ¿no?, a situación que describela, a conciencia de ser diferente dos demais, a incomodidade de non se poder casi librar nunca de esa sensación da diferencia de ser o raro oficial, porque cada situación na que estás, cada cousa que digas ou fagas, sempre a xente reacciona con extrañeza ou con rexeitamento. A verdade, penso que o libro dá unha mensaxe moi boa, que aparte se vai refrendada pola realidade. Efectivamente, a ciencia, a medicina avanza moito, e a psicología tamén, porque, aunque, inda que pareza a psicología unha cousa un pouco abstracta, a realidade é que tamén é ciencia. Penso que, así como eu tive un diagnóstico tardío no meu caso, agora é moi difícil que as cualidades dun Asperger se poidan realmente desaproveitar. A parte que os estados non o poden... Con perdón, isto pode parecer unha pedantería, pero penso que os estados, as nosas cualidades para ser productivos, penso que non poden permitirse o luxo de perdelas. Por la miña parte, iso é todo. Non sei se a quen lle toca agora. Bueno, pois moitas gracias escoitar as túas palabras. Creo que refrendan un pouco o que penso eu do libro e de situación. Eu como mestre tamén tiven alumnos Asperger. E bueno, fomos entendéndoos pouco a pouco nunha situación bastante difícil, ¿no? Pero pouco a pouco entendes que efectivamente hai unha forza moi grande nas persoas que teñen este trastorno, e evidentemente tes un exemplo clarísimo de como es capaz de enfrontarte a un público que realmente está moi pendente do que digas. Bueno, a mí grande parte deles son coñecidos de moito tempo. Bueno, que pero... Iso... Ahora, non te quites méritos. Pero non te quites méritos, efectivamente. Creo que moi agradable escoitarte, sinceramente. Gracias. Bueno, boa tarde a todos, e a todas que se di, pero vamos a ver, vou decir boa tarde e xa está, todos quedades saudados. Din as veces que os alumnos gardan un bo recordo ou un mal recordo de determinados mestres ou determinadas mestras. O que non se di moitas veces ou non se di tanto é que moitas mestres tamén gardan un magnífico recordo de certos alumnos ou de certas alumnas. É para mí unha satisfacción cando presento un libro que veñan ex alumnos a presentación. E algúns ya con fillos maiores, etc. Porque eu tamén empezo a ser maior. Bueno, este é o caso de Manuel Fontemoura. Para mí sempre foi ese Manuel Martínez Quintas, a quen adorei dende sempre. Produceme unha enorme impresión presentar unha novela que eu considero máis que necesaria, dunha persoa que valoro, quixen e evidentemente quero, dun home bo como don Antonio Machado, Manuel Fontemoura ou xomase Manuel Martínez Quintas. Foi un prazer para min ler esta novela que abre os ollos a un mundo demasiado descoñecido e xa que logo case borrado, ás veces invisible para unha sociedade cómoda que non se quere facer preguntas
sobre calquera cousa que a poida incomodar o que a poida facer dubidar. Neste caso, o mundo do Asperger, do TEA, do autismo en xeral. A novela de Manuel pon o dedo e sinala as características dos e das que padecen este trastorno, que non enfermidade, como moi ben queda dito en varias partes da novela, das súas familias, da súa contorna, onde se moven. E todo isto levado polo camiño da literatura. Polo camiño da literatura, isto é importante, porque isto non é un libro de axuda nin de autoaxuda, logo pode servir para moitas cousas, pero en principio hai vontade literaria no que Manuel escribiu. E faino ademais mediante ferramentas acaídas. Dentro do libro hai historias dentro de historias, fascinación pola palabra literaria, reflexións, pensamentos, sucesos variados, actitudes que incomodan ás veces e relaxan noutras, que ás veces son aceptadas e outras veces parecen ou semellan encontradas. Hai un gusto enorme pola palabra, moita cor e luminosidade, e hai un claro ou unha clara idea positiva do que é o mundo. Porque a nena do vestido de flores non é unha narración escura, pesimista, non. Todo o contrario, hai moito realismo, hai moita esperanza, hai moita sinceridade e uns personaxes moi ben construídos e ben configurados nunha situación, ás veces hostil, ás veces comprensiva e aberta. É un precioso e preciso reflexo do mundo Asperger. Porque Manuel Fontemoura escribe unha novela, porque para min non ten idade, cun ritmo vertixinoso, cunha palabra moi precisa, e consegue crear unha atmósfera que acariña ao lectorado. Logo convérteste en cómplice positivo do que nela se narra. Atrapan os personaxes, o clima que crea, e non podes menos que querer, de rematar querendo, de sentirte cómplice de Dania Vitoria Méndez Ferreiro. Dania é un ser adorable, positivo, que posúe unha enorme vitalidade e moitísimas ganas de saber, de vencer a trancos e de deixar, por outra banda, de depender excesivamente dos demais. Para iso, entre outras cousas, bota man dunha fantasía rebordante, dun optimismo revelador. Dania é unha nena Asperger, unha palabra rara e tan mal entendida, aínda que as avances, aínda hai moito que avanzar. Porque Dania ten 12 anos, unha case adolescente, pero tamén, como se di no libro, ten dous ollos, dúas pernas, unha cabeza, ou sexa, tan normal. Pero Dania, consciente de moitas cousas, fai de cada día unha aventura. Como ten grande imaginación, crea historias, personaxes que a axudan a respirar e a visualizar. É o caso, entre outros, de Agapito Castiñeiras. Para combater o insomnio, Dania tiña que inventar unha historia e visualizala. Foi así como naceu Agapito Castiñeiras. Agapito non tiña faccións na cara, só unha barba cumprida e un chapeu de cor violeta. Era pequerrecho, mas non o máis pequerrecho dos trasnos. De aí que fose o xefe dunha tribo que se encargaba de adormentar as crianzas, nese caso, adormentar a Dania. Para logralo, a tribo de Agapito supervisaba cada conexión nerviosa, cada neurona, o correcto fluxo do rego sanguíneo. Instalaron un acampamento pertiño dos ollos da nena. Polo día, Agapito e os seus retirábanse até a trompa de Eustaquio no oído medio. E segue. E Dania vive cos seus pais, Xan e Berta, que son conscientes da situación.
e fanlle a nena unha vida rica de vivencias e de matices variados. Conscientes dos altibaixos psicolóxicos de Dania, procuran actividades que a permitan subir os ánimos cando están baixos. E como lemos na novela, na vida desta familia, o convencional non era o que máis lles prestaba. Sempre, Xan e Berta están atentos á súa filla, procuran aprazela, pero se hai que facela entender certas situacións, non dubidan en poñerlle freo e facela pensar. A novela presenta moitas alusións e realidade na que se moven os nenos e nenas con TEA. Por exemplo, o desexo de integración está moi claro. Por exemplo, sinala certos comportamentos negativos e ata ferintes con relación a esa integración. A empresaria dunha empresa de actividades infanto-juvenís, a reacción de pais e nais que non aceptan a convivencia dos seus fillos cos que padecen o trastorno, a representación en series e películas de personaxes que representan seres autistas. Por exemplo, na pequena conferencia testemunho que ofrece Rafael Axeitos, outro personaxe que aparece e que di cousas moi e máis que interesantes, cando dice que 136 cando di Rafael Axeitos era un home lanzal de 28 anos. Na foto do tríptico informativo parecía máis noviño, mas agora levaba barba de varios días e usaba unhas lentes de pasta negra que lle daban un aspecto moi serio. Bueno, segue falando Rafael e di o seguinte: agora hai moitas series e películas con personaxes que representan persoas autistas. Iso serviu para que a xente pense de nós cousas que na realidade non son. Penso que representan mal as persoas autistas na ficción, pero isa é a miña opinión persoal. Claro que reflicten cousas que eu fago cada día, pero outras non. E ás veces encontrome con xente que espera que eu actúe como o protagonista de The Good Doctor ou Forrest Gump. Eu non son así. Non son o personaxe de Rain Man, que ten unha memoria prodixiosa para os números. Eu son como son, non un becho raro que por ser autista ten que ser ou parvo de todo ou xenio. Creo que a cousa está moi clara, moi ben expresada polo autor na voz dun personaxe que padece este trastorno. Tamén atopamos na novela algo que a min me recordou algún alumno con Asperger que eu tiven ao longo da miña vida. O concepto da literalidade na percepción do que se lles di. Cústalles entender o dobre sentido. E iso vivino eu. Iria Brei, que é unha reposteira de moita zona, queda con Dania durante toda unha mañá, me parece, durante todo un día, e ao final, cando chega a nai, dille algo que me parece moi acaído para o que estamos falando. E dille: cando veu Berta recoller a nena, Iria resumiulle a mañá que pasaran xuntas. Díxolle que lle chamaba a atención que case nunca a mirase aos ollos, como se non quisese manter unha conversa ou coa mente noutra cousa. Mas sí está pendente do que oe e do que ve, e a pesar das apariencias, sí se mantén ao fío do que se conta e non perde detalle. E remata dicindolle: nunca atopei unha persoa tan literal, tan impaciente, e que vivise as historias como se lle estivesen pasando a ela agora mesmo. Tamén atopamos, lóxicamente non podía ser de outra maneira, o enorme amor polo teatro,
a capacidade do teatro que ten para desenvolver moitas facultades dos nenos e nenas que descoñecen, eso pasa co teatro, coa poesía, en definitiva coa lectura, pero co teatro especialmente, e claro, o autor inventa un grupo de teatro que se chama Carantoñas, onde Dania fai os seus primeiros intentos, con certos medos, pero que ao final son moi, moi gratificantes. E logo hai un claro concepto, conceptos de amizade, o contacto cos animais. A min gustame moito esa, digamos que esa parte, eses pasos que Dania vai dando coa égua bonita. A min pareceume facerme unhas liñas moi fermosas. Séntese un identificado con ela. Aí non hai que de repente bun se consiga, sino con principio, os medos, a diferencia, a ir ese entro non entro, ese chego non chego, e que realmente provoca que esteas vendo claramente a situación e mesmo que o leves a túa propia experiencia, sinceramente. Fermosísimo tamén ese parágrafo. Nese momento un séntese, bueno, en moitos momentos un séntese identificado con ela. Os testemunhos de persoas con rapazas e rapaces con autismo tamén son moi emocionantes e están moi ben inseridos na trama da obra. Non sei, non quero ser pesado, tal vez esqueza algo, seguro que me quedan cousas por dicir, pero o mellor é que a lean os que non a leron, que a merquen, que ademais inda por riba están favorecendo a Asociación Limise para as persoas con diversidade funcional e para o grupo de teatro Anéis, do que Manuel supoño que segue sendo director, a pesar de todos o traballo e as cousas que faz, podes con iso tamén. Repito algo importante, non é un libro de axuda nin de autoaxuda. É un libro. Manuel Fontemoura escribiu un libro de literatura cun tema engaiolante como hai outros que se utilizan para desenvolver historias e novelas. O Asperger e o seu mundo tan rico e tan descoñecido. Pero, malia todo iso, non esqueceu en dexamais escribir un libro de literatura. Grazas, Manuel, e parabéns pola novela que reflicte perfectamente este mundo desgraciadamente máis descoñecido do que debería ser, pero apaixonante polo que significa de rico na sociedade na que vivimos. E repito, facendo literatura. Muchas gracias. Bueno, nas presentacións somos un dúo, entonces ela é a nena do vestido de flores, ela é a que me inspirou 20 de xaneiro, un sábado, para que eu estaba nun momento non moi bo da miña vida, nun momento bastante pesimista, e recibo unha mensaxe un sábado pola tarde, e me dice que quere que escriba un libro sobre unha nena Asperger que teña 12 anos e que se chame Dania Victoria Méndez Ferreiro. É o que me pide. A todo isto, empezamos a escribir sin a súa nai, e o seu pai, que son os donos da editorial Aira, saber absolutamente nada, nin contar con César, nin con mi. Eu puxe máis escribir a novela, neso meu o confinamento, ela mandábame whatsapps, audios, historias que lle pasaban, e bueno, e a través de aí, do que dixo Antonio, que puxa, gostaria de falar, é algo que me apasiona, porque
estoy nervioso ya de todo. Porque yo no soy psicólogo, soy un currante de la cultura, de base. No soy psicólogo y mucho menos me voy a meter a escribir un libro, como decía perfectamente el mestre, un libro de intentando dar claves o intentar ayudar a... No, traté de hacer una novela, que cuadró que, pues, que era de... a través de una petición de Maruxa, pues trataba de una nena Asperger y yo tenía un hijo Asperger, tenía un, y a partir de ahí, pues, lo rodado. Pero pretendí siempre hacer una novela, no una cosa cualquiera. ¿No? Para mí era muy importante que fuera algo, que fuera una historia, una novela que tenía, pues es una casa como que, no sé, sí, que es Ferreiro y escribe un libro sobre las cazolas. Pues, yo tenía una casa, un ejemplo, pero bueno, hay muchos ejemplos más por ahí. Pero creo que Maruxa tiene falar. ¿Falas tú, Maruxa? Bueno, cuando quieras, pídesme paso, ¿vale? Bueno, para mí, no podéis imaginar lo que significa estar estas horas aquí con compañeros de clase de hace 40 años o más. Contaba antes que a Guillermo conozco desde hace 50 años. 48 años. Para mí, daros las gracias a Teavi, a otros compañeros, unos amigos, y a Teavi por la extraordinaria labor que fan, a María porque aparte de tener un gabinete, proclive a tener una a crearse una asociación, que eso no es muy normal, no es muy habitual, digo por experiencia. A Encarna, que también que conocí un día en Ourense, en María, comiendo al lado de la Ponte Romana, y que es como estar entre gente que fala el mismo idioma que a ti, ¿no? Que vive en los mismos casos que a ti, que aunque todos los temas son diferentes, evidentemente. Para mí fue digamos que yo siempre tenía la idea de escribir una novela, pero que no tenía la sensación de que me iban a publicar y mucho menos hablar de este tema. Y yo quiero, antes de hablar de la novela, darle gracias a Antonio, porque yo fui ahí 43 años que no coincido visualmente con Antonio, pero esas personas que le ven siempre conmigo, esas personas que me acompañan, que las que fala un con orgullo de fue mi mestre, pero fue mi mestre de inglés, de antiguo inglés, de lengua española, sí, antiguo inglés, de inglés, de lengua española, y de galego. Pero yo, Antonio, recordio por porque me temo veneno da literatura no corpo. Eu son unha persoa que escribe. Desde que Antonio me puña, nos daba, os compañeros están aquí para colaborar, Antonio tiña un cassette e nos puña no cassette, acordeme moito da canción de Rogelio e yo, porque Pachan Dion para min era, non sabía que era Pachan Dion. Y nos puña la canción de Rogelio y yo, que fala sobre amistad, y recomiendo que lo escuchéis porque es una canción espectacular. Y sobre todo en aquella época en la que amistad es todo y que piensas que los amigos van a ser para siempre, y la canción dice que no son para siempre, que los amigos cambian, las circunstancias cambian. Pero puñan esa canción y dábanos nun folio, dábanos a letra da canción, para que nos entendéramos, non que nos quedáramos simplemente co todo, sino que entendéramos. Acordeme del cobarde de Víctor Manuel, que falaba de aquella persoa que se iba por a monte e que
porque non podía combatir, non podía lutar, non podía pelexar, non quería pelexar. Quería ser feliz ca súa parella, no seu povo. E a partir daquele momento, el facía no verán, coincidindo ca festa de co festival de final de curso, facía concursos literarios, acordo-me perfectamente, poesía. Estamos falando do ano 82, 83, que aquilo era... E facía concursos e eu ganara un segundo premio no concurso de relato corto castellano, curiosamente, con un relato que se chamaba El perro de Emma. Non me acordo que fixo antes, pero disso acordo-me perfectamente. Depois, bueno, eu vivín aquí algúns anos máis, hasta o ano 90 aproximadamente, e depois marcheime para Ourense, para a provincia de Ourense, onde vivo desde aquela, pero para min, cando falo de Vigo, sempre falo de dos meus amigos, de Guillermo, de Vicente, de Marifé, de Cristina, da xente que convivín con ela, de Mónica, que conocí un tempo máis tarde, os meus amigos, a Rúa Oliveira de Abaixo, onde eu pasaba aquelas tardes con Guillermo xogando a mil deportes, cunha pelotinha pequena facíamos partidos de hockey, un paraguas bellos, facíamos, tía unha canasta nun árbore, e facíamos partidos de baloncesto, facíamos unha mesa de ping-pong que construí ao pai, facíamos partidos de ping-pong. Aquel Vigo, é dicir, os meus amigos, Vigo e Antonio, para mí son as tres palabras que me saen de cando eu chego a esta cidade, que para mí agora é diferente a que eu conocí, pois, eso que hai 30 anos. E para mí é un honor real que tú presentaras a novela, mí, de verdad. Non me gusta cando sai unha noticia da prensa que dice o primeiro neno Down que é licenciado en tal, o primeiro neno Asperger, e como se dicimos, o primeiro neno rubio que... Podes contar o que se non queres contar? A normalidade, non van falar. Primeiro neno rubio nacido en Bouzas que é licenciado en historia. O día que eso non sea noticia, o día que o primeiro neno Asperger sexa catedrático, o día que o primeiro neno Asperger sexa, o día que un xoven Asperger sexa o que queira ser, como que queira neno, un presidente do goberno. O presidente do goberno. Como dicía Tipicol, mañana hablaremos del goberno. Pero prefiero non tocar ese tema, porque a máis viño dunha provincia bastante. Podríamos estar aquí para echarme na mañá falando de da política e dos políticos, que vamos, deixémoslo aí. Entonces, o día que eso non sea noticia, para mí será a noticia. O día que non sea noticia eso, será a noticia. Aleno de Vestido de Flores, é un libro que nace desde o corazón, desde as vísceras. Nace pretendendo, como dicía o mestre, pretendendo, dentro de contando con historias, con pequenas historias dentro da historia, como eu vexo que os nenos Asperger ou TEA viven a historia, porque viven a vida, porque realmente
eu non entro en temas de psicoloxía, porque a novela non vai por aí. Para eso está María e os profesionais. Eu falo desa nai que vai con o neno a terapias, desa nai que vai con o neno a terapias e que aparca, que leva media hora para aparcar, ou 40 minutos, e aparca ao lado dun árbore, e vai a semana seguinte e non e está todo desocupado menos o coche que está lá ao dar. E ten que esperar a que saia ese coche porque o neno, se non aparca nese sitio, non o entende e vai estar berrando unha hora. Cústanos moito entender eso. Pois, a mellor, se nos pomos na pel, é algo que parece ciencia ficción, pero é real. Cando unha nai está nun parque e un neno chilla, ese neno mal educado, porque a nai o ten así, porque lle consinte todo, porque mira como chilla, mira como berra, que e o mellor pois é un neno tea. E estamos juzgando a alguén sin conocer a súa historia, sin conocer realmente o que pasa. Eu sempre conto con meu fillo, en 9 anos de infantil e primaria, foi invitado, é unha chorrada, pero bueno, foi invitado a un cumpleanos, en 9 anos, de infantil e primaria. En 9 anos foi invitado a un cumpleanos. E a orientadora do seu cole, do cuyo nombre non quero recordarme, dice tan pancha que, e non quero dicir que as orientadoras se chamadas, eu falo daquela orientadora, que eu sempre dixe a mí paquistaní, dixe paquistán, ali. Dixenos que tiñamos que socializar, que tiñamos que ir a cumpleanos, que tiñamos que movernos en parques, que tiñamos que relacionarlo con nenos, que tiñamos que leválo ás bodas e deixar alito á tarde e saberíamos como pasado o tempo xa todo está solucionado, é dicir, esto como que se toma unha pildorita e mañana estás nuevo. Entonces, esas historias que te dan a entender é que vas chegando á conclusión de que eu cheguei, sigo tendo moita manía a palabra empatía, porque todo mundo é empático. Isto é como cando dices que todo mundo ten un amigo gay, para que non sea clasificado de homófobo. Todo mundo ten un amigo gay ou todo mundo ten unha amiga que foi maltratada e ela ayuda para que non lle pase nada. Non é, a empatía hai que demostrarla no día a día e realmente a sociedade non é empática porque se fuera empática non sucedería o que sucede todos os días. Se fuera empática non teríamos que andar buscando coles rurais para que os nosos fillos estean nun ambiente máis confortable. Se fuera a ciencia empática non teríamos que andar formando asociacións para tratar de explicar que son nenos, xóvenes e nenas con dous ollos, cabeza, coas pernas, dous brazos e que ven a vida pois diferente a como ve a maioría. Pero eu me pregunto moitas veces, e non seremos nós que estamos equivocados? Porque eu non vexo maldad, non vexo doble sentido. Nas características que se han precedido dos Asperger, eu non vexo maldad, non vexo doble sentido, non vexo malicia, non vexo orgullo, non vexo todas esas cousas que realmente fan que, é dicir, hoxe, cando unha persoa se sente triunfadora por ter moito dinheiro, por pisar a 20 para chegar ao seu sitio, iso realmente é ser normal, entre comillas? Estamos locos? É dicir, é normal, iso é o que vemos normal, é dicir, como o fillo, o Maruxa, o Xisco, non teñan ese afán de machacar, ese afán
de ser máis que os demais, iso é, iso fai nos seres diferentes, iso non seremos nosos diferentes. Entón, un pouco, a novela, ese, digamos que para min é un dos puntos que eu lle tratei de dar ca axuda de César, que me axudou moitísimo, axudou moitísimo na edición, que lle tratei de dar para que se vira que non deixa de ser, que non deixa de ser persoas que o único que queren é ser felices, vivir a vida como eles queiran. Si non queren ter amigos, por non teñen amigos. Se lles gusta estar solos, pois están solos. Cando queiran compañía, xa buscarán. E por eso non pasa nada. Claro, é que hai que ser ideal. Tens que tener 6 ou 7 amigos, ir a sus cumpleaños, traelos a matanza, levarlos de vacacións. Pois ao mellor non lles apetece estar con Lilla, lles apetece, ao mellor sí, ao mellor non. É que, e tamén, o que decía o mestre, o que decía Xisco, que pretende ser unha novela positiva, unha novela de esperanza, de que os nenos TEA non son nenos enfermos. E é unha explicación de sempre. Non son os enfermos porque non o TEA, o autismo, non ten cura. É un trastorno co que se nace. E co que se morre. E a partir de aí, non se toman asociando xente que teña patologías asociadas, pero por o autismo non se toman medicinas. É dicir, que non... Non é unha enfermidade, é un trastorno. É unha forma diferente de ver a vida. Quen é dar a vitoria? Pois dar a vitoria é Maruxa. Dar a vitoria podía ser Vieito, podía ser calquera, podía ser Xisco, podía ser calquera neno Asperger, ou podía ser calquera adolescente TDAH que está igual de arrinconado na sociedade. Non? O que eu quería era... Eu quería facer unha novela. Quería facer unha novela que estou pensando no que dixo o mestre e me estou volvendo un pouco... Eu quería facer literatura. Non sei se o conseguí, pero eu quería facer literatura. Non quería que se comprara un libro porque se donan 2 euros para unha asociación. Quería facer unha novela que se lera, unha novela que gustara, unha novela que aparte de, pois pues, igual que esta novela trata sobre unha nena Asperger, pois hai outra que trata pois sobre unha persoa que estuvo nas drogas, outra que trata sobre mil asuntos, non? Eu quería facer unha novela, non sei se o conseguí, pero ese era o meu objetivo. E despois xa tamén quería, a través da novela, pois, dar a coñecer a problemática e a vida diaria con moitos atrancos que teñemos nenos Asperger. Eu sempre conto cousas tan sencillas como nunha piscina, fai uns anos, eu estaba con meu fillo, e ca miña filla na piscina, e seguramente Encarna e máis xente que está aquí pois se sentirán identificados co que vou contar. E o meu fillo pois estaba aí solo na auga, pois aleteando, xogando ca auga, falando solo nas súas historias, igual que eu me fumo un pitillo, pois eu gustalle falar, pois contarse as súas propias historias. Entonces veo unha nena máis nova que él, e fixo xa así, porque o meu fillo facía moito así. Mas tamén o tipo ia facer de vida. E a nena ollou que facendo ela así, o meu fillo se volvía loco. Brotaba, se puña roxo, chillaba e tal. E eu observei
a distancia de 5 o 6 metros esta estrella. Pero cuál fue mi sorpresa, que vino a acercarse a Naida Nena. Entonces, el momento que se acerca a Naida Nena, digo, tío, esto vaya a decir que no, porque aparte de una nena que yo tenía y tengo, en un de los meus grupos de teatro, conocía a Vieto desde muy cativo. Porque, bueno, era un poco más abajo que Vieto, pero conocía a Vieto desde muy cativo. Y a Nai, coge, pon a Naida Nena y pon así. ¿Qué fas en esta situación? A mí ya me dicho, cuando yo conté después, afogar en la piscina. Pero bueno, era una solución un poco drástica, ¿no? Hay que tener mucha templanza, ¿eh? Hay que a veces... ahora contase y bueno, pero... No necesitamos, tampoco necesitamos que la sociedad nos compadezca, ni nos diga, ay, pobriños, ay, qué desgracia, qué desgraciados, qué desgracia tuvieron de tener un... O meu Vieto, a Maruxa, o Xisco, todo o mundo, creo que os seus pais non cambiarían por nadie. E o meu fillo non cambiaría por nadie. Porque sempre, porque coñecín así, o aceptei así, e ele me aceptou a min como son, que tamén son bastante máis difícil de aceptar que ele, bastante máis. Entonces, estas pequenas historias que intento meter no libro, que parecen historias inventadas, mestre, o que fala do grupo de teatro foi real. Eu conozco a Maruxa porque o seu pai me chama por teléfono e me dice, pues, eu dou teatro, bueno, teatro en moitos sitios, pero un dos sitios que eu é Sitio de Limia, fixen estar a 25 anos co grupo de teatro Anéis, e a escola, pues, chamoume o pai dela, Carlos, e díxome que quería, pues, probar no meu grupo. E veu o meu grupo de Sito, agora está un grupo meu, pero vai allí. E aceptaron moi ben, porque eran nenos que traballaran xa moito tempo, e aceptaron moi ben o grupo, e a historia que conta é prácticamente real. Ten pinceladas de literarias, pero está basada nun feito real daquela, se adaptou e os demais a consideraban, pues, unha nena máis. Unha nena máis que a veces, como digo eu, se vai, lle gusta estar sola, ou cando o tema lle interesa, pois lle gusta falar, según dicimos moitos, o mellor máis do que consideramos normal, pero como vemos allá antes, é unha pescaría que se morda a cola. E un pouco... Vai por aí, a mí gustaríame que, está moi cansada, gustaríame que la vos xeron as palabras, pero bueno, estou de cansadilla. E a verdad que é unha pena porque é unha maravillosa oradora. Entonces, pois aí foi o libro. En principio presentámolo con moito medo, presentélo con moito medo por... Pero bueno, César xa no primeiro momento apoiou a historia, e Carlos. E bueno, pois xa cando foi finalista do Premio Follas Novas, tamén foi algo que... Bueno, que parece que non, pois tamén foi unha cousa bonita, porque non me esperaba que a miña novela que chegáramos a ser finalistas do Premio Follas Novas. Sí estou cunha segunda parte da Arena do Vestido de Flores, pero quero que sexa outra novela e que aunque fale de la Victoria, porque de la Victoria parte de mí, quero seguir escribindo e quero seguir facendo o que máis me gusta, que me inoculou o mestre, é que se publica ou non se publique, ele díxome, recordaba yo antes na porta, ele díxome, fai moitísimos anos, díxome na escaleira do Colexo Posumus, díxome unha frase que me queda gravada para sempre. Colleume antes de entrar na aula e díxome, porque eu sempre andaba escribindo poesías e relatos. Ao mellor estaba en matemáticas, eu estaba en a de Cranha, en aquela historia.
e díxome que non todo o mundo vivía da literatura, pero sí todo o mundo podía ser escritor. E con eso me quedei hasta hoxe e me quedarei, mentras aquí estexa, quedareime con esa frase. Non todo o mundo vive da literatura, pero sí todo o mundo pode escribir. Damos as gracias e foi un placer enorme. Non podes chegar a imaginar o importante para min que é estar aquí, na miña cidade, o meu mestre, como os amigos. E pois nada máis. Se queres alguma pregunta, Maruxa, pregunta se que contesta. Ya me está moi cansada porque así está exámenes. Moitas gracias por estar aquí, de verdad. Bola, o mestre, o Xisco, se Maruxa vola quere contestar, se non contesto vou ler, porque eu de Maruxa somos moi bons colegas, non é Maruxa? Tens alguna pregunta, alguna curiosidade? Eu sí quero dicirche, duvidabas se fixeras literatura, e eu creo que fun bastante reiterativo. Sí, é que fixeches literatura. É que esa foi a pregunta que eu sempre me... foi a primeira... Porque... Foi no que eu quería... Porque claro, son pai dun neno Asperger. Entonces, claro, eu quero que me viran como escritor, non como pai dun neno Asperger. Claro, eu non te vi nunca nese claro. Momento, e sabía o... Claro. Pero non te vi nunca así. E considerei que aquí hai literatura. Hai literatura, libro, está moi ben escrita, e sinceramente é altamente recomendable para xente que lle gusta esa literatura positiva que tanto ás veces se precisa, que non busca esa parte que dis ti, bueno, como sabes pergritar, bueno, pues esa parte no. É literatura pura e dura, que coincide dun niño Asperger como si fose dun niño solitario por as circunstancias que sean, como si fose dunha aventura. No fondo non deixa de ser unha aventura interior, e ao mesmo tempo que fai que esa aventura faga máis comprensible un mundo, pero porque a literatura tamén é iso, a literatura tamén procura que te fagas preguntas, non dá respostas, evidentemente a literatura non dá respostas, é a miña opinión, a boa literatura provoca reflexión, a min provocouma, a boa literatura provoca comprensión, a min provocouma, e sobre todo un placer enorme de saber que as palabras que hai, dende meu punto de vista, vocación literaria, es decir, hai unha voz verbal, unha voz literaria aquí que paga pena ler. E bueno, se ainda por riba tes a César como alguén que te bueno, que un editor que como ten que ser, porque eu digo que César foi o que puso o libro bonito. Bueno, pero es que hai unha cosa moi clara, es decir, aquí nos confundimos o que é un editor realmente. Un editor é esa persoa que é capaz de en un determinado momento enfocar certas cousas, non o que te di que sí, que ti, que te publiquen tal, e tira como sabe. E coñecendo a César como o coñezo, e ademais por amigos e todo, é un luxo que o teñas tamén aí. En definitiva, que sodes dous luxos. O libro inicial ten, digamos, máis extenso, pero César son por onde había que por e onde había que quitar, e aquí está, é dicir, el é parte da, non sei, non, o libro sería, máis se conocía a protagonista da e ele é o que lle pongo o nombre ao libro, porque ele recordaba a Maruxa moitas veces cun vestido de flores, por eso César lle pongo o título de Arena do vestido de flores, ele é o que lle... Eu unha foto sobre o simple da Ana Victoria Méndez Ferreiro. Creo que queda máis bonito este título. Sí. Bastante máis. O meu título era da Ana Victoria Méndez Ferreiro, non me complicaba moito a historia. Creo que dixetes unha cousa aí que me chamou a atención cando explicabas que o caso de Maruxa que foi real no teatro,
Bueno, pero es que a literatura é vida, ¿no? Sí, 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 no, pero como digo... Porque cando te preguntan, decías... ¿en que te baseas cando escribes literatura? Na vida, no primero é na vida, hai que... Ten que ser, apropiarse da vida e logo ser capaz de darlle a forma literaria, pero na vida, pues eso é normal, que pasen cousas, pero logo hai que darlle ese ton que te leva a ser literario, por conseguinte, non hai que decir, es que eso era real. No, bueno, foi unha... No, pero que che quero decir, en sentido... Que, bueno, perfecto, como moitas cousas, que no fondo todos escribimos de, aínda que non o digamos, aunque non o digamos moi claramente, de experiencias vividas en la vida, de moi distintas maneiras, visuais, afectivas, sociais, profesionais, etc. Quien diga que non escribe a partir da vida e da vivencia es que fai unha literatura falsa, e a mí non me gusta. Eu creo que a literatura, por menos a literatura que a mí me gusta, é a literatura... Que ao acabar o libro me dice, coño, pero que me fai reflexionar, que me fai imaginar, claro. Despois xa como continuaría eu esa novela. Que faría eu se o protagonista, se eu fora o protagonista da novela, como actuaría, que faría? Por iso, a mí gustame a literatura que me enche, que me rompe, que me desequilibra, que me fai pensar, que leo de todo, non? Claro. Pero, eu leo hasta boto de champú. Eu cando falo, cando lles falo aos estudiantes de magisterio, que últimamente dei conferencias en magisterio, sempre lle digo, entre moitas cualidades que ten a literatura, que en principio é desfrutar lendo, non? É que te permite coñecer novas realidades. Porque moitas veces os nenos e as nenas, porque falo un pouco de os que están empezando a ler, viven unha realidade. E creen que esa realidade é a única realidade que existe. E a literatura, por distintos camiños, e este é un, tamén te permite coñecer outras realidades que che van facer ser moito máis aberto, moito máis rico, e moito máis, digamos, xeneroso. Non? Entón, a mí me parece moi importante as novas as realidades que as novelas, sobre todo, claro, nese sentido, a narrativa, pois provocan e fan coñecer a xente pois aquilo que en principio descoñecen. Eu creo que vivimos en demasiados compartimentos estancos e cada vez un pouco máis. E eu creo sinceramente que libros como este e como outros permiten coñecer realidades para que as coñezamos, as respetemos e as incorporemos aos nosos comportamentos. Sí, eu penso que estou totalmente de acordo. Penso que eu non estuve en casi ningún país, pero ao mesmo tempo estuve moitos a través das historias que lín. E non vivín nos anos 40, pero vivín a miña maneira a través dos libros que lín, ou en Roma, ou na época dos romanos, ou non vivín o mundo da droga a nivel persoal, pero si vivín en moitísimas novelas. Entonces, quero dicir que viaxas e que para escribir, non sei o que pensarás, pero creo que para escribir hai que ler. É imposible. Eso é a primeira cousas que digo. Para mí é imposible, eu non concibo. É imposible escribir sen ler. Non, imposible escribir sen ler. Por moito que viaxes, Non. Eu cando vou aos centros escolares e pregunto aos rapaces que é o primeiro que hai que facer para escribir en condicións. E eles empezan a pensar, porque eu creo que se mata demasiado a imaginación das persoas en xeral e dos nenos, non se lle saca todas as posibilidades que hai, e dime, coger un lápiz, unha pluma, unos papéis, tal e cual, pero bueno, pero primero para escribir en condicións. É moi difícil que alguén me conteste que o primeiro que hai que facer para escribir ben, quero decir xa, creando algo, é ler. E iso é fundamental. Eso creo que non hai dúbida. Non hai ninguén que escriba ben se non leu. Non, é imposible. Non o creo. Eu creo que para mí o libro... Precisamente, hoxe estaba nun grupo de teatro nunha escola, en Xunqueira Envía, e estábamos analizando uns persoaxes con rapaces de sexto de primaria, de quinto e sexto de primaria, en un colo rural onde Maruxa estudiou, e dicíame, falando da realidade, pois, dicíame, bueno, pero, dicíame que tú dices que nos debe facer así, pero que, como movemos a imaginación? Dicíame,
estábamos na biblioteca do centro, e dixen, estado rodeado de cousas, estado rodeado de follas, con palabras, que realmente aí está a imaginación, realmente aí é onde podes encontrar, por medio que eu vos diga, a fonte principal están esas cousas de cartón, que teñen de cartón ou de... que teñen follas e palabras dentro. Total. Eu que tiven a sorte nun determinado momento de pasar un tempo con Álvaro Cunqueiro por la tarde, un día ou por a mañana na súa casa, díxome dúas cousas que son moi importantes. E con isto quero dicir, e isto entronca un pouco co que me dixeches antes aí na porta, porque eu xa me esquecera de que che dixera iso. Sinceramente, el díxome, si non queres ser un escritor de ocasión, o que tes facer é escribir todos os días. Que un pouco que che dicía eu, por lo que ti me contaches, pero que é a miña filosofía. Cando un empeza a escribir, non ten que empezar a publicar ni en todas esas historias. O que ten que facer é escribir e conseguir, porque escribir tamén independentemente de todo, non deixa de ser un, non digo un traballo, pero si necesitas ter un, coñer un estilo, necesitas ter escribir. Ler e escribir son fundamentais. Si lees moito e un día escribes, es un escritor de ocasión, como me decía Cunqueiro. Si lees e escribes, chegará un momento en que vayas collendo, es que non me sae a palabra, porque últimamente non me saen as palabras, ¿no? Pero vais collendo ese hábito de escribir, vas collendo eso que se necesita para poder escribir, e rematas sendo moi feliz. E iso foi o que lle fixe en caso, fíxeno, estou moi feliz tamén. Mira, perdón, esa expresión que usaste agora, iso de un escritor de ocasión. Claro, é un... Que son a rebaixas ou algo así. Eso era que él se refería, que si ti queres ser un escritor de verdade, non podes contentarte con un día poñerte a escribir. Pois un día te poñes a escribir e dices, ah, que bonito artigo me quedou, vou tal. Pero non és un escritor, sin ningún adxetivo. Para ser escritor, hai que ser constante, hai que escribir, hai que ler, hai que seguir e coller todo ese hábito que é necesario. Escritor de ocasión es, pois un día escribo. Vale, pois un día escribiches. Que lle ven as musas, aproveita a ocasión. Con musas ou sin musas. Porque ese día che deu por escribir e crees que escribiches unha maravilla, pero resulta que probablemente non fose así. Entón ese é un escritor de ocasión, según dicía o Cunqueiro. E eu non quisen ser un escritor de ocasión, e entón dediquei-me a escribir, e bueno, tampouco me foi mal. Bueno, pois... Moito tímido aquí, eh?